Localizar e capturar as mellores instantáneas das árbores autóctonas das Terras do Miño e os ancares lucenses é o reto do sexto concurso de fotografía das Reservas da Biosfera que convoca a Deputación de Lugo. Ata o día 31 de outubro pódese participar no certame co fin de ilustrar con imaxes especies enlleiras e mesmo masas arbóreas como carballeiras ou sotos que se conservan nestes ecosistemas. A composición, originalidade e calidade estética son os criterios de valoración das fotografías. Cada autor pode presentar unha única obra en branco e negro ou cor. Os tres mellores retratos das nosas árbores terán premio. O primeiro dotado con 800 euros, 500 o segundo e 300 euros o terceiro. A páxina web da Deputación Provincial dá acceso a toda a información precisa para participar no concurso, incluídas as bases e documentos necesarios. A imaxe levará no dorso un título ou lema canda o lugar onde se realizou, mensaxe visual e escrita para ensaltar as reservas da biosfera Terras do Miño e os ancares lucenses, que abranguen Montes de Cervantes, Navia e Becerreá.